A imaxe fala por si soa. A caída desta árbore destruiu por completo o lavadoiro da aldea Labrega, un espazo singular situado en plena ruta da Pedra da Auga. As precipitacións que non cesan e as condicións do terreo que non dá absorbido máis auga acabaron cun dos principais elementos deste conxunto. Agardando un pouquiño que mellore o tempo, de que as condicións meteorolóxicas melloren, porque é unha zona que está moi encharcada e con moita arboreda, e en canto melloren, procederemos a levantar un pouco os cascotes que hai polo chan para poder evaluar os danos que ten o lavadoiro e aquilo que podemos manter e o que temos que reconstruir, que vai ser a maior parte. Na zona caeron varias árbores coa mala sorte de que a de maior envergadura impactou directamente contra o lavadoiro. Como resultado, prácticamente ningunha das partes resultou intacta. Esta mesma mañá, efectivos de Protección Civil pechaban a zona para evitar males maiores. Non queremos poñer en risco a ninguén, é unha zona que, o que decía, está moi húmeda, sigue habendo ventos, hai moita arboreda. Pero, si en canto poidamos, procederemos a limpar un pouquiño e saber realmente os danos aos que nos estamos enfrentando, pero, xa só por imaxes e polo que poidamos ver, os destrozos son enormes. Das a circunstancia de que o arborado da ruta fora revisado hai menos dun mes sen que se detectara ningún exemplar que supuxese unha situación de perigo. Fai exactamente 2-3 semanas fixemos unha revisión de toda a ruta, antes de que viñera xusto o primer temporal así máis forte para retirar todas as ramas e todos aqueles problemas que puderamos ter no transcurso, tanto no da BTT como no da ruta ciclista. Pois agora, unha vez que pasan estes temporais, temos que volver a proceder a facer ese traballo para poder retirar todo aquilo que este no medio. Porque a chuvia que non cesa e o vento levaron por diante varias árbores ao longo de toda a ruta. Na ruta, casi todos os invernos van caendo árbores, pois a semana pasada ainda nos demos aviso, eu estive visitando a zona da ruta pola parte máis baixa e había unha árbore caída. Hai que volver a facer o transcurso inteiro para poder ver todas as incidencias que provocan os temporais, pero si é habitual aquí que algunha árbore sempre vai caíndo ou ben hacia o paseo ou ben hacia o río. Así que dende o Concello piden a curiosos e visitantes que de achegarse á zona o fagan con moito cuidado para evitar males maiores.